as enerxías renovables? A enerxía é a capacidade que teñen os corpos de realizar un traballo mecánico e producir cambios neles mesmos, ou en outros corpos. Pódense manifestar de varias formas e a unidade do Sistema Internacional é o xulio. Por exemplo, unha lámpada acéndese grazas á enerxía eléctrica que discorre a través dela. Ao pasar a corrente eléctrica polo filamento da lámpada, este quéndase ata poñerse incandescente e emitir luz. A enerxía divídese en renovables ou non renovables, e hoxe vámosvos falar das renovables. As enerxías renovables son as que proceden de recursos naturais inesgotables e que se poden utilizar de forma continuada porque rexenéranse facilmente, é dicir, non se esgotan. Os tipos de enerxías renovables máis coñecidos son 4. A enerxía hidráulica aproveita os saltos de auga das presas dos pantanos para facer xirar a turbina dun xerador de enerxía eléctrica. E aquí tedes un exemplo que fixemos nós. A enerxía eólica aproveita a forza do vento para facer xirar as aspas que moven as turbinas dos xeradores de enerxía eléctrica. A enerxía solar baséase no aproveitamento da enerxía que nos chega do sol para transformala en enerxía eléctrica ou transferila a circuítos de calefacción ou auga quente. A enerxía da biomasa consiste no aproveitamento enerxético dos residuos naturais, forestais, agrícolas, etc., ou os derivados da actividade humana, residuos industriais ou urbanos.